Normalmente somos otras tigres, pero también somos Emilio Cao, todas los que estamos aquí, arriba y abajo, así que veña, adiante. Emilio Cao foi detido durante as marchas da dignidade do 2014 e aínda cando comezaba a manifestación e tiverono dous días preso cando outras 20 algo persoas e sufriu diferentes vexacións durante os días que estivo aí. A policía deixaba as luces prendidas de noite, case lle tiñan que suplicar para ir ao baño. Despois de todo iso, deixáronos libres. Agora, en 2018, cando ia prescribir os delitos que lle imputaban, chamárono para ir ao xuízo este luns 19 de marzo. A plataforma de familiares e amigos pola absolución de Emilio Cao naceu en canto lle chegou a notificación de que o querían meter 5 anos no cárcere. Basicamente, dedicámonos a darlle difusión ao seu caso e a mostrar solidaridade con él. Organizamos diversos actos, como por exemplo o concerto de hoxe. Viñeron grupos amosando súa solidaridade, como por exemplo Ataques Campe, Atrás Tigre, Oleo, Rebelión. Esas voces que din que non te cruces son che dos señores que viven atrás das luces. En puto caso, os tipos eses imos llamar a festa que te mereces. Creamos tamén un manifesto que foi asinado por figuras bastante relevantes da sociedade galega, así como 4 dos alcaldes das 7 cidades máis importantes en Galicia, figuras como escritores, actores, xente da sociedade civil. O próximo que temos organizado, buses para ir ata Madrid para amosar solidariedade con el o día do xuízo. Bueno, se alguén se quere sumar, aínda quedan algunhas plazas, se pode poñer en contacto tanto a través da nosa páxina de Facebook, Twitter ou Instagram, ou polo correo que é absolucioncao@gmail.com. Sistema judicial, nin os corpos e forzas de seguridade do Estado, nin os medios de comunicación mercenarios, non nos van a chantar, non, porque somos moitos e non nos preocupan as súas mierdas. Os cartos que recaudamos hoxe basicamente son para cubrir un pouco a campaña de difusión, os cartéis, todo iso, a axudar a Emilio no caso de que teña unha multa economicamente. Basicamente iso, somos unha plataforma que non naceu dos diversos amigos e familiares que ten e non tiñamos cartos e necesitábamos sufragar a campaña e o que sobre será para axudalo economicamente tamén.